Esta mostra, confirada con obras feitas polas presas do Centro Penitenciario de Dones de Barcelona, saliu dunha actividade que empezou hai 2 anos, dirixida por Francesca Nocivelli. E grazas a Art Solidari, que é unha ONG, pois está itinerando por moitas salas do mundo. Cheganos a Ourense despois de que o Outono Fotográfico tivera un encontro con Francesca Nocivelli e nos ofrecera esta exposición, que realmente é unha exposición colectiva, aínda que leva o selo dela, e é moi recoñecible a súa obra dentro de cada unha destas obras, pero, como dicen, a producción íntegra, tanto na forma como no fondo, está feita polas presas do centro penitenciario. É unha artista coñecida a nivel internacional, fixo xa moitos traballos. Ela fai un traballo que se podría considerar arte activista, fai sempre uns traballos desde un punto de vista moi, moi femenino. Este traballo que temos no Centro Cultural Marcos Valcárcel non só achega a arte como unha medida de protesta a xente que está moi longe do mundo da arte, como poden ser as presas do Centro Penitenciario Dones de Barcelona, senón que utilizan as imaxes que crean para facer protesta social para dentro do cárcere e para fora do cárcere. Tour à tour je te vois tourner comme un vautour, un tour et puis s'en va. Por un lado, temos unha serie que nos fala da historia da arte, por outro lado, temos outra obra que nos fala dos contos infantis, outra serie que é a que teño detrás de min, que está moi cercana ao cinema, e, por último, outra serie que utiliza códigos propios da publicidade. Isto é porque na actividade Francesca Nocivelli, para contarlles a arte e para chegar ás presas á fotografía, utilizou códigos moi cercanos a elas, como poden ser pois, o cine ou a publicidade, que todos vemos habitualmente, para acabar falando de fotografía e historia da arte en xeral. O Outono Fotográfico este ano chega a súa 31 edición, van 31 anos, e esta edición serviu para consolidar aínda máis este festival, que é o máis antigo do mundo despois dos encontros fotográficos de Arles, e en cifras é, digamos, o máis monstruoso dos festivais do mundo. Este ano tivemos 127 exposicións espalladas por todo o país e norte de Portugal, en 41 localidades distintas, en 99 espazos expositivos diferentes, un deles o Centro Cultural Marcos Valcárcel. A importancia de que o Outono Fotográfico este nun centro como este é que o Outono Fotográfico, desde os seus inicios, se fai dende Ourense, digamos que o centro neurálxico do festival é a cidade de Ourense. Foi un proxecto de cidade, desde que se iniciou o Centro Cultural da Deputación, está co Outono Fotográfico, e por iso é de gran importancia para o festival que unha sala tan importante como esta na cidade de Ourense pois colabore co festival.